Ascenden a 20 os detidos no marco da Operación Alia, o último operativo contra o tráfico de drogas desenvolvido na comarca do Salnés. Hoxe xa pasaron 10 persoas a disposición xudicial na Audiencia Nacional. Varios son galegos e con antecedentes por narcotráfico. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta e outras informacións antes titulares. O Concello de Pontevedra oponse ao proxecto de ampliación que Ence pretende desenvolver na factoría de Lourizán. A actuación require dunha modificación puntual do plan sectorial que depende da Xunta de Galicia. A SEA e o Concello de Boiro avanzan na ampliación do polígono de Espiñeira. Executarase en dúas fases cunha superficie de máis de 300.000 metros cadrados. A Cámara de Comercio estrea nas sedes de Pontevedra e Vilagarcía dous espazos para a transformación digital das PEMES e do emprendemento. Trátase do proxecto Digital Hubnet. A Bonoloto deixou en Rianxo un premio de case 300.000 euros. O boleto coa combinación gañadora foi selado no Bar Picón de Asados. A Asociación de Amigos do Camiño de Santiago do Barbanza dará a coñecer esta ruta xacobea entre os escolares de Boiro. Organizan unha charla e unhas saídas formativas. Estamos nas novas do día. Comezamos. Xa son 20 os detidos no marco da Operación Alia contra o tráfico de drogas que se puxo en marcha este martes en diferentes concellos do Salnés e en Madrid. Hoxe pasaron 10 persoas a disposición xudicial na Audiencia Nacional, varios deles galegos con antecedentes por narcotráfico. Os detidos están a ser investigados por delitos de tráfico de drogas, pertenza a organización criminal e branqueo de capitais. Recordemos que o martes se realizaron máis dunha vintena de rexistros en vivendas e propiedades dos concellos de Vilanova, Vilagarcía, Cambados e Ribadumia. Nesta intervención os axentes incautáronse de gran cantidade de droga, principalmente haxís e de cartos en metálico. No rexistro da vivenda dun dos detidos localizaron máis d'1 millón de euros en metálico. A Policía Local de Rianxo detivo nos últimos días un veciño da localidade por ignorar varios requirimentos xudiciais relacionados con delitos contra a seguridade viaria. Os axentes foron alertados polo xulgado de Padrón para proceder á localización deste individuo, pois ao parecer eludirá varias ordes ditadas para acudir ao xulgado. Segundo informaron fontes policiais, o detido constanlle varios arrestos anteriores por infraccións de tráfico. O Concello de Pontevedra oponse ao proxecto de ampliación que Ence pretende desenvolver na factoría de Lourizán. A actuación require dunha modificación do plan sectorial que o goberno local cualifica como escandalosa. Os técnicos municipais emitiron un informe que rexeita a modificación proposta e dende o Executivo local critican o apoio da Xunta a este proxecto. O Concello de Pontevedra non ve con bos ollos o proxecto de ampliación do complexo industrial que Ence quere desenvolver en Lourizán. De instalación dunha nova liña de astillado de 30 metros de altura, tanques de lixivia de 20 metros, reactores de peróxido de 45 metros. Podería chegar a acadar algunha torre os 70 metros de altura máximos, é dicir, falamos de 20 andares dun edificio. Estamos falando de que o edificio máis alto de Pontevedra, que non cumpliría ningunha das normativas que hai en Pontevedra, estaría diante da ría incumplindo calquera tipo de integración paisaxística, calquera norma de costas. O goberno local presentou un informe técnico que recolle as alegacións contra a modificación puntual do plan sectorial de incidencias supramunicipais que requiriría esta ampliación. Non, un informe pois moi contundente por parte dos técnicos municipais, un informe en contra e contundente, como digo, son moitos os informes e o que se fai é facer referencia a todas as observacións que se fixeran con anterioridade, que siguen todas elas vixente, e incorporar outras novas en función da información que se nos puxo a disposición. Pero o Concello pouco ten que dicir este respecto, é a Xunta quen debe dar luz verde ao proxecto. É inaudito, unha vez máis, como a Xunta é estricta, extremadamente estricta, cos particulares e coas empresas
pequenas, pero ao mesmo tempo é sumamente doado darlle para diante e admitirlle calquera ocorrencia a ENCE ou calquera cuestión que poña en riba da mesa, a facilidade coa que lle dá para diante. Inaudito, saltándose a toureira calquera tipo de normativa, principio, criterio, incluso normativa propia, porque nin tan sequera lle aplican o POL. Preocupa tamén no Concello a intención de ENCE de incrementar o volume de captación de auga tendo en conta os episodios de seca que se viviron en anos anteriores. Segundo Vilaverde, podería quedar comprometido o abastecemento aos concellos da ría. O Concello de Boiro acometerá a modificación puntual do Pexón para a ampliación do polígono de Espiñeira. Así o avanzou o alcalde nunha recente xuntanza coa xerente de Suelo Empresarial de Atlántico. O alcalde de Boiro e a xerente da SEA mantiveron un encontro xunto cos servizos técnicos de ambas entidades para avanzar na ampliación do chan industrial no municipio. A alta demanda e o esgotamento das parcelas no polígono de Espiñeira dende hai tempo fai preciso axilizar os trámites para facilitar a súa ampliación. Dende fai tempo Boiro non temos parcelas, xa temos todas as parcelas vendidas no polígono de Espiñeira e temos unha necesidade acuciante de ter solo industrial para que novas empresas se podan asentar no noso concello e non só novas empresas, sino as empresas que xa temos asentadas no noso concello poder permitirlle a súa ampliación. Non? O Concello comprometeuse a impulsar a modificación puntual do Pexón, coa correspondente avaliación ambiental, que permitirá poñer a disposición os terreos para acometer a actuación, que se realizaría en dúas fases, unha de 115.000 metros cadrados e outra de case 200.000. A nosa intención é crealo en dúas fases, unha fase de 115.000 metros cuadrados e outro de 190.000 respectivamente. Non? As dúas entidades estudarán agora as fórmulas de xestión das propiedades dos terreos, buscando acordos para simplificar os trámites. E o que estamos a estudiar é a fórmula de xestión dos propietarios tamén cos terreos. Non? Entón estamos traballando en dúas líneas, nos nuns temas e xa noutra, e esperemos que pronto poder xa darvos máis noticias sobre ello. Dende o Concello agardan a que a SEA dea a coñecer xa este verán os resultados do estudo de viabilidade técnica, económica e xurídica contratado. Sí, non temos datas, pero si é verdade que pola parte de SEA, o que nos trasladan é que no verán se van a coñecer os resultados de estudos de viabilidade técnica, económica e xurídica. Non? Entón, é unha data que nos falou a xerente e que, vamos a telo en conta e, o que sí estamos é acelerando o máximo posible porque sabemos que son uns trámites burocráticos moi lentos e, o que estamos facendo é coordinándose entre ambas partes para agilizar eso o antes posible. Xa están en marcha os centros Digital HubNet de Pontevedra e Vilagarcía impulsados pola Cámara de Comercio e a Fundación Incide. Trátase de equipamentos enfocados á transformación digital das PEMES e o emprendemento. Lo que se trata de estos hubs son puntos de encuentro para implementar las nuevas tecnologías digitales, tanto de geolocalización, básicamente es el principio que se va a utilizar aquí, como tratamiento de datos, inteligencia artificial, para hacer más competitivos los sectores, sobre todo pymes y autónomos, y poder ser más competitivos con la implantación digital, que es lo que se pretende, sobre todo con estos fondos europeos. Acompañaremos e impulsaremos a todos aquellos emprendedores con proyectos tecnológicos que puedan mejorar la competitividad de nuestros negocios. Lo haremos posible gracias a la enorme experiencia del equipo humano que atesora la Cámara, ofreciendo mentorización, tutorización y apoyo, asesoramiento en internacionalización y ayudas, accesos a programas europeos de diversa índole y a programas de gran interés como son Pyme Digital, Pyme Innova o Pyme Cibersegura. Y creo que las cámaras de comercio son una herramienta fundamental para el desarrollo empresarial, sobre todo en la parte de las pymes y sobre todo, y ha habido muy buenas experiencias al respecto, en la internacionalización de las pymes. Ahí cumplís un papel fundamental. Hay que poner un poco de orden en todo lo que hacemos, probablemente especializarnos. Me parece muy adecuada la especialización en sectores que habéis planteado en este hub,
porque a veces la percepción es que no sabe el emprendedor a dónde ir para que le ayuden a emprender. O obxectivo destes espazos é apoiar e contribuir á modernización do tecido productivo nunha contorna tecnolóxica de colaboración. Así, o Centro de Pontevedra estará orientado a dar soporte a sectores estratégicos da zona, como son o forestal, o transporte e a loxística. Mentres o de Vilagarcía estará centrado no turismo e no comercio minorista. Supervisados polo equipo da Cámara de Pontevedra, Vilagarcía e Vigo contarán con equipamento técnico de última xeración, aceleradoras de emprendemento e innovación favorecerán o intercambio de experiencias e o acceso a mercados exteriores destes sectores. A Deputación de Pontevedra pon en marcha o proceso de elaboración da Estrategia Turismo Rías Baixas. Hoxe abriuse unha fase participativa deste documento co que o Goberno provincial busca posicionar os concellos como protagonistas da estrategia de promoción turística e profundar na consolidación de Pontevedra como destino turístico intelixente. A colaboración público-privada desde logo marcou un antes e un despois. O sector desde logo está sempre en colaboración co sector público. Froito desa colaboración, esas cifras que temos en Galicia, esas cifras que temos en Pontevedra, unha dos iconos do turismo é a provincia de Pontevedra. Este diagnóstico vai a poñer de manifesto todas as oportunidades que temos de aquí a 2027. Facemos un chamamento ao sector turístico e aos empresarios para que participen nesas distintas mesas e que sexamos capaces de trazar ese plan. Todo o que busca o turista a día de hoxe pode atopar nas 100% experiencias Rías Baixas. Ya sei a mensaxe que lanzamos ao mundo, e como non podía ser de outro xeito, esta estrategia tamén ten unha mensaxe. Sexa cal sexa o reto turístico do futuro, daremos unha resposta. Unha resposta de innovación, de planificación e, sobre todo, unha resposta de todos. E só pido que esta estrategia remate como está comenzando. Coa ilusión, co traballo, coas achegas de moitísimas persoas que nos facendes grandes a diario. A nova estrategia terá un marco operativo dende o 2027 ata o 2030. Para a súa elaboración celebraránse varias mesas de traballo. 6 estarán dedicadas á validación da diagnose e convocaránse en Vilanova, Lalín, Marín, Vigo, Ponteareas e Baiona. Outras 6 centraránse na validación do alcance estratégico. Ademais, convocarase a Mesa de Turismo. A intención da Deputación é tamén realizar enquisas, incorporar as achegas de profesionais do sector e da cidadanía e habilitar unha nova web, Estrategia Turismo Rías Baixas.com, na que se publicarán as novidades na elaboración deste plan. A Deputación da Coruña investirá preto de 800.000 euros na contratación de persoal para oficinas de turismo da provincia. Deste programa de subvencións dirixido a municipios de menos de 50.000 habitantes, beneficiáronse 48 concellos con axudas que oscilan entre os 10.000 e os 20.000 euros. O obxectivo desta convocatoria é promover un turismo de calidade a través da contratación de profesionais que poidan ofrecer o mellor servizo aos visitantes. Dende o ano 2017 esta liña de subvencións propiciou a contratación de medio cento de técnicos especialistas a través das entidades municipais. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado con máis información. O sorteo da Bono Loto de onte mércores deixa un premio de 295.000 euros en Rianxo. O boleto premiado foi selado no Bar Picón, na parroquia de Asados. O establecemento non é a primeira vez que reparte un premio importante. Xa en 2009 entregou un pleno o 15 na quiniela de fútbol de 1,7 millóns de euros. Neste punto de venda, o Bar Picón, na parroquia rianxera de Asados, foi o lugar no que se selou o boleto gañador no sorteo da Bonoloto celebrado onte mércores, que deixa un premio de 295.000 euros. A combinación gañadora está formada polos números 5, 17, 28, 40, 41 e 47. Trátase ao parecer do único acertante da máxima categoría, de aí que a contía do premio fora tan alta. Bueno, pois alégrome que tocará aquí. Que aquí tamén fai falta. Aquí ya toca mucho. Bueno, aquí no, pero en Taragoña sí. En canto posible afortunado, nada se sabe.
aínda que todo parece indicar que se trata dun veciño da zona. Viciño ten que ser, se foi daqui. Bueno, no bar para moita xente. O Departamento de Servizos Sociais de Ribeira organiza a 8ª edición das Xornadas Saudables. Ademais de 4 conferencias, o programa inclúe este ano unha actividade informativa sobre os recursos e prestacións no ámbito da dependencia que se desenvolverá polas parroquias. O 8 de maio arranca o programa das 8ª Xornadas Saudables organizadas polo Concello de Ribeira. Componse de 4 sesións que engloban temas tan variados como o manexo da dor crónica, a educación emocional, o manexo da medicación nas persoas con demencia ou un obradoiro de musicoterapia. Serán todos os mércores en horario de tarde no Centro Cultural Lustres Rivas. Las jornadas que vamos a presentar se van a desarrollar en el Centro Cultural Lustres Rivas en un horario de 4:30 a 8:30 de la tarde. ¿A quién van dirigidas estas jornadas? Pues fundamentalmente a familiares, personas cuidadoras y en general a cualquier vecino. Y empezaremos la primera jornada el 8 de mayo con una charla sobre o papel activo do paciente no manexo da dor crónica, impartido por Rosa García, especialista en medicina preventiva. Como novidade, nesta edición porase en marcha un programa informativo sobre recursos e prestacións no ámbito da dependencia, que se desenvolverá por todas as parroquias durante os meses de maio e xuño. Que se vai a facer en todas as parroquias, vai unha actividade que marcamos na campaña que estamos facendo da difusión dos servizos sociais que recentemente presentamos. Entón, é unha das accións, como se incorporou unha nova traballadora social ao equipo, pois queremos acercar sobre todo as parroquias a información. Vai a ser unha información xeral e, lóxicamente, despois terán que acudir aos servizos para unha atención máis personalizada. Aínda que para esta actividade non hai que anotarse, si é preciso formalizar inscripción para as 4 charlas das xornadas a través dun formulario dispoñible en Servizos Sociais. A Asociación de Amigos do Camiño de Santiago do Barbanza dará a coñecer esta ruta xacobea entre os escolares de Boiro. En colaboración co Concello organizan unha charla e unhas saídas formativas nas que participarán os centros educativos do municipio. Escolares de Boiro participarán nas actividades programadas pola Asociación de Amigos do Camiño de Santiago do Barbanza para dar a coñecer a ruta xacobea a orixe. O vindeiro luns 6 de maio desenvolverase unha charla formativa sobre a historia das peregrinacións e as particularidades deste camiño. Que os rapaces coñezan o porqué das peregrinacións, coñezan o porqué da peregrinación a Santiago e coñezan o porqué do camiño a orixe, con todo o que leva consigo a lenda da traslatio, esa lenda na que recoñecemos a entrada do corpo do apóstolo Santiago pola ría da Arousa. De algún xeito, o camiño a orixe é o camiño que pasa pola porta da nosa casa. E iso é bo que o coñezamos os que vivimos en torno a este camiño. Os mozos participarán tamén nunha serie de saídas para percorrer os distintos treitos do camiño que discorren polo termo municipal de Boiro. Se van a facer unhas diferentes rutas, cada centro educativo fará un día diferente, pois para coñecer tamén ese tramiño do camiño a orixe que pasa polo noso concello. Estamos, a verdad, que moi contentos e ilusionados de poder achegarlle aos centros de ensino esta proposta que nos traen dende a Asociación Camiño a Orixe. Nas actividades tomarán parte máis de 150 alumnos de sexto de primaria de todos os centros educativos do municipio. O vindeiro 12 de maio a música será protagonista da xornada en Ribadumia. A Carballeira acollerá a 4ª edición da Romaría da Música, unha cita que busca dar a coñecer diferentes bandas e grupos da contorna. Ademais da vertente musical, non faltarán a festa, a gastronomía e os xogos gratuitos para toda a familia. O programa de actividades comezará ás 12 do mediodía.
apostamos pola música, apostamos pola cultura, e estas xornadas de convivencia, pois a verdade que é algo que temos que ter en conta e que son necesarias precisamente para seguir traballando e que sirvan de nexo, que sirvan de unión para que o próximo ano tamén o afrontamos con moita ilusión, non? Para novos proxectos, novas ideas, e que sempre hai que agradecer a todas estas persoas que levan a cabo pois estes traballos, porque, bueno, pois a verdade que é algo que non é fácil. Pois nada, que esperamos a todo o mundo que estea, aos que nos conocen xa e estuveron en edicións anteriores, pois xa saben como vai un pouquiño esta romería, na que tratamos de pasar un día en familia, un día de festa en familia, estilo romerías tradicionales, na que, o tema principal da romería é a música. Para eso contamos con distintos grupos de música, folclórica e bandas de música e, outro tipo de grupos. A compañía Talía Teatro estreará mañá en Boiro o espectáculo Desexo. Trátase dunha comedia que aborda a educación afectivo-sexual cun ton desenfadado. Conta co apoio do Agadic a través das liñas de axuda para a creación cultural e a súa rede de distribución. Os boirenses poderán disfrutar mañá do novo espectáculo da compañía Talía Teatro. Desexo estrearase pola mañá en 2 funcións escolares e a partir das 9 da noite para público en xeral. Protagonizada por Marta Ríos e Dani Trillo, a obra aborda dende unha perspectiva cómica un tema tan serio como a influencia da pornografía na educación sexual. Non queremos sentar cátedra, non queremos dicir como debe ser a educación sexual. Queremos confrontar a sociedade coa idea de hai que darlle unha volta a isto, hai que pensar como estamos falando nós cos nosos fillos. Vai un poquinho por aí, o ton é bastante cómico, decidimos afrontalo por aí, porque falando entre nós, con amizades, con xente cercana ao proceso de investigación, todos nos nosos primeiros achegamentos ao sexo pasámolo mal, ou non todos, pero dende logo é complicado, hai nervios, hai ausencia de información. O espectáculo verá a luz tras 3 anos de traballo nunha primeira fase na que a compañía desenvolveu un proceso de investigación co asesoramento da sexóloga Bárbara Penas e un proxecto de foro teatro en colaboración con 6 centros educativos. Dende o Concello de Boiro están a traballar tamén para mellorar a educación afectivo-sexual co seu programa Enclave. Un tema que dende o Concello tamén se ven traballando nun proxecto, nun programa que temos que se chama Proxecto Enclave, denominámoslo así, e se trata cos institutos e cos centros educativos en varias vías, desde temas sanitarios, pero tamén temas emocionais e tamén sexuais. Desexo forma parte dun programa plurianual da compañía que conta coa colaboración do Agadic para a produción de espectáculos e tamén a súa distribución. Un programa plurianual onde representamos este espectáculo máis outro que estrenaremos o ano que ven en febreiro en Narón, que é Un Deus Salvaxe, e que conta ca axuda da Agadic. A través das nosas axudas á creación escénica na convocatoria do ano 2023, nas que apoiamos a 29 compañías nunhas axudas con un importe de 800.000 euros, e un dos proxectos presentados foi este de Talía, que realmente o obxectivo que persigue é un pouco darlle estabilidade, darlle non somente seguridade económica, senón todo eso que incide na liberdade creativa. Dende o Concello de Boiro quixeron agradecer tamén o apoio da Agadic para poder contar cunha programación cultural estable ao longo de todo o ano. A compañía Vázcaro Teatro continúa coa súa xeira de representacións da obra Dantescos. Desta volta chegarán a Cambados. Será mañá a partires das 9:30 da noite no Auditorio da Xuventude. A entrada será de balde ata completar capacidade. A obra, dirixida por Fernando Fernández, está composta por 7 pezas individuais de corte dramático que coinciden nun sketch final. A ópera prima do director estreouse o pasado mes de xaneiro en Vilagarcía cunha gran acollida entre o público. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade da xornada. As novas do día volve mañá con máis información a partires das 9:30 da noite. Quedan co programa Orixe e Calidade. Sexan felices.